Seguramente vos facedes preguntas de por que pasa na costa sempre conta cos árbitros. Porque hai que dicilo que sempre contamos cos árbitros. Para o álbum, para as galas. E creo que a reflexión que fago eu, e se me permitides, ademais está aquí hoxe Mato e Manolo Parga, que me permiten dicir un pouco por qué. Cando falamos de diálogo, cando falamos de consenso ou de que hai discrepancias dentro dun entorno que neste caso era o fútbol, pois é moi importante o diálogo, non? Eu fui un talibán dos árbitros, acórdome perfectamente que Diego Vázquez Pérez foi o que primeiro que nos expulsou, ben expulsado, ou non sei. Eu, no 2005, estaba nun clube que era o Cerqueda, que aí ao lado, e José Manuel Mato era o enemigo. Sí, era o enemigo. El quería fichar a Mendieta máis Aitor, eu quería fichar a Pablo Masacurro, bueno, e non nos conocíamos, creo que non nos faláramos incluso unha vez. Bueno, cando eu deixei de estar no Cerqueda, Manolo Parga chama e di: "Oye, mira, que Mato quere falar contigo". Ostras, como? Falamos. Nunha hora, creo que os dous, pois pode dicilo el, había máis cousas en común que nesas discrepancias que eran imaginarias. Imaginarias. Por que tamén penso nos árbitros? Eu sempre digo, tes que poñer un árbitro na túa vida para darte de conta de que non son os malos da película. Eu agora teño un afillado que está por aí sentado que é árbitro, vale, portámonos ben, Borja, pero antes houve unha persoa que era veciño meu, que era Marcos Ordóñez, que foi árbitro. E fun a un Ponteceso Porteño, e de verdad que ali deime de conta e dixen: "Ostras, isto non pode pasar". Porque tes ali un amigo que sabe as circunstancias persoales que está pasando, e ves aquelas cousas e dis: "Hostia, o que estou facendo non está ben". Diálogo, todos os que formamos Que pasa na Costa creemos no diálogo, cando hai discrepancias, diálogo sobre todo, e por iso están sempre os árbitros en todo o que facemos. Somos pioneiros, dixo Augusto César Lendoiro, creo que a todo o mundo lle sona, en Vimianzo, puxemos os árbitros, as árbitras a nivel galego no álbum. Volvemos a atar hoxe un anaquiño falando de fútbol, que facía moito tempo que non falaba de fútbol. Vexo por aquí a Manolo, que para min na nosa época na directiva foi unha persona moi importante, que estuvo ao lado sempre. Vexo o que naquel momento eu entendía que para min era un rival, hoxe en día para min é un amigo de verdad, que é Suso da Torriña, o cal lle teño un respeto máximo, unha admiración que fun collendo cos anos, entendendo que, de certo, os últimos, creo que 6 ou 7 anos que estuvemos no club, teño que reconocer que copiei moitas cousas do Corme, non? Como entender o deporte, estábamos se cada moi centrados en ganar, empecé a entender que o ganar era secundario, que era máis importante facer algo que dicía Isidro moitas veces, que agora non existe. Pablo acordarase de cando as licencias poñían aficionado. A palabra aficionado que viñan naquelas licencias que eran en cartón marcaban claramente o que como se debía de entender este deporte. Non? Noso míster do club, que está facendo unha labor increíble polo que me contan, e que traballa para que salgan nenos das categorías de base, eu animo que non perde eso, non? Que non perdamos, que non pensemos que somos o Real Madrid, somos o Ponteceso, somos o Corme, somos o Cerqueiro, Malpica, somos clubs de pueblo. E eu que estou agora na outra parte, e cando damos a subvención aos clubs, no noso caso, isto non é ningún mérito, non estamos facendo nada extra fora do normal, damos unha subvención que nunca se dou, pero a veces cuestióname por que a dou. Vale? Se nós damos unha subvención a un club e ese club aposta pola base e se ves un cambio de modelo, diste, bueno, pues estamos invertindo en que os nosos nenos estén mellor formados, teñan valores. Eu sempre repito o mismo, eu todo o que son na vida aprendino aquí no fútbol. Todo. Aprendín a sacrificarme, aprendín a ser compañeiro, a defenderme a hostias cos meus compañeros, sempre cos meus compañeros, a discutir. Vale? E ao final, cando van pasando os anos, e agora que xa son moi maior, aprendo a ver no rival a parte positiva, que ten moita sempre. Entonces, animarvos a que entendades isto de outra maneira. Nada é tan grave que non se poda resolver despois dun partido de fútbol. Seguro, non é máis con resultado, pero sí que eu sou un gran admirador de Guardiola. Sabedos moitos, perdemos moitas veces por arriesgar, moitas veces por intentar facer as cousas de outra maneira. Nunca, nunca, nunca no deporte aficionado hai algo máis importante que enseñar. Ou ese intento. Enseñar. Ganar é secundario. Máis importante, facer amigos. Eu teño amigos de fai 30 anos no fútbol que son meus clientes. Son clientes da miña empresa. Teño amigos que son como irmáns, compañeros do fútbol, que me chaman todos os anos o día do meu cumpleaños. Aquí hai un, o señor Alberto Roquerei, nunca se olvida do día do meu cumpleaños, nunca. Eu non me olvido do dele. Entonces eso vos animo de que fagades amigos de verdad, que vos poden valer na vida, non sabedes o que vades esperar na vida. Eu direi aos meus fillos: "Cuidado co que estades sembrando, porque se cadra o día de mañá esa persona que está ao seu lado é director general dunha empresa, é presidente da Federación Galega". Un señor que era míster, hoxe en día é presidente da Federación Galega, posto máis importante do fútbol galego. Entonces, cuidado con eso. Sembrade pa facer cousas boas, non sembredes mal. Entendedes? Entonces, se ao final aproveitades isto, é como unha parte máis da vida, non é só o traballo o momento que estou traballando, non, o traballo é todos os momentos. Eu agora estou traballando, teño que vender o meu produto, teño que intentar que entendades o que queremos. Pois eso fai un entrenador, fai un directivo. Estaba falando con Suso, que é unha pena que hoxe aquí, que estes señores fan un esforzo tremendísimo, que os clubs non entendamos que, joder, hai que dicir as directivas, hai que ir a charla, hai que intentar aprender, non sabemos todo. Hai xente que o fai mellor que nós. Alcalde, antes de nada deciros que el alcalde era un alumno aventajado, por eso llegó alcalde. La verdad es que ya tenía muchos dotes como entrenador y por eso ahora es alcalde de este magnífico concello. Compañera Cristina, compañero Alvite, Eugenia y demás resto de colaboradores, sobre todo de una forma muy especial a qué pasa en la costa, porque dentro de nuestra línea de actuación en la Federación Gallega de Fútbol, uno de los apartados es tender la mano a todas aquellas entidades, concellos que promocionan el deporte. Evidentemente, el Concello de Ponteceso es una, bueno, de forma destacada promociona el deporte y, como bien decía el alcalde, están iniciando todas las iniciativas posibles para que de alguna forma el deporte y sus diferentes modalidades deportivas se decida un concello pequeño pero ciertamente atractivo. Evidentemente, una vez más, vuelvo a repetir, dentro de nuestras líneas de actuación en el futuro de la Federación Gallega de Fútbol está que todos aquellos concellos y asociaciones que nos tiendan la mano para compartir acciones, para compartir proyectos, estar a su lado. Y, por cierto, tanto que pasa en la costa como en este caso la asociación Asfaco, que no sé si hay algún representante de Asfaco hoy aquí en la sala, no, pues evidentemente es una asociación de fútbol da costa que se creó recientemente y que nosotros evidentemente queremos compartir con ellos un poco el futuro del fútbol gallego y el futuro de diferentes iniciativas de formación y sobre todo de promoción del fútbol y del fútbol base. Evidentemente, y comparto lo que decía, un poco por hacer un poco de crítica, comparto lo que decía el alcalde en este caso, somos pocos para una tarde donde vamos a ver personas que de alguna forma desde el estamento arbitral nos van a decir cuál es el futuro del arbitraje, cuál es el presente del arbitraje y sobre todo una palabra que debemos dejar muy clara. Yo pienso que al arbitraje le debemos de dar la misma naturalidad que tiene un jugador cuando falla un penalti, un jugador cuando falla un segundo palo, un entrenador cuando toma una mala decisión y, por lo que sea, también un gestor de un club cuando se equivoca en sus decisiones. Con lo cual, todo lo que un árbitro hace durante el desarrollo del juego, evidentemente tenemos que darle la total naturalidad. Todo lo que no sea darle naturalidad, empezamos ya con -2, ¿vale? Con lo cual, para mí, el estamento arbitral es un estamento muy importante, sobre todo es un estamento súper profesional, un estamento que se prepara y sobre todo un estamento que a nivel organizativo y jerárquico es un modelo de estructura dentro de nuestra federación. Con lo cual, felicitaros en este caso Alvite, Javi, el compañero y amigo subdelegado de la Costa, porque estáis haciendo un magnífico trabajo y desde la federación, como bien sabéis, Siempre vamos a ir de la mano. Pero es importante que todos vosotros le deis naturalidad al arbitraje. Y vuelvo a repetir, el arbitraje es una decisión más que puede haber durante el desarrollo del juego. La verdad es que estaré durante toda la charla porque me merece la pena y de alguna forma me apetece escucharlo. Y una vez más, alcalde, muchas gracias por darnos la ocasión de esta jornada formativa que sea en tu concello. Muchas gracias y que paséis una buena jornada de formación. Gracias. Pues nada, Pablo, gracias por tus palabras y sobre todo por tendernos siempre la mano y hablar como hablas siempre del arbitraje y tenernos siempre, ya no solo en palabras, sino en hechos y en gestos. Muchas gracias a que pasan a Costa. Ya viste que cuando llamaste te dije que sea la primera sin saber cómo era, porque al final nosotros como árbitros lo que queremos siempre, y Manu lo sabe, Víctor que está ahí también, Javi, es acercar la figura arbitral a todos. Al final todos vemos el árbitro por el campo y vemos tal, pero ahora ya todos tenemos hermanos que son árbitros, o primos, o familia, o tenemos a alguien. Y los árbitros tenemos una cosa muy diferente a los jugadores. Vosotros no os imagináis un niño cuando empieza en etapas formativas que empieza a jugar y que alguien le esté gritando cómo has fallado ese pase, qué malo eres, y un árbitro empieza ya con edades más adultas, con 15 años, con 16, con 17, con 20 años, y no tienen, como cuando estás sacando el carné en la autoescuela, tú sabes la teoría, sabes las reglas de juego muy bien, lo sabes todo, conoces el fútbol, pero no sabes aplicarlas. ¿Por qué? Por los gritos, por los enfados, por todo lo que hay alrededor. Y al final, sobre todo con los menores de edad, sí que os pediríamos y nos gustaría que fuéramos todos mucho más comprensivos como sociedad. Yo estoy seguro de que los que estamos aquí lo somos, por eso estamos aquí, estamos interesados, pero que nosotros seamos embajadores y llevemos a todos lados un poco, pues, ese mensaje, que los chicos son muy frágiles, ahora mismo la sociedad que tenemos, sea buena o sea mala, es la que nos ha tocado vivir, la de las redes sociales, una sociedad muy polarizada, donde los niños son mucho más vulnerables con poca calma, digamos así, que teníamos, pues, en nuestra juventud y como teníamos antes. Como decía el alcalde, como decías antes, nosotros nos hemos pegado, nos hemos peleado, ahora gracias a Dios cada vez hay menos estas cosas, pero porque los niños tienen menos calle, y están menos en la calle y están más, entonces son más frágiles. Y como son más frágiles, nuestra responsabilidad es cuidarlos. Y tenemos que cuidar, pues, esos malos comportamientos que escuchamos en los campos y que vemos, que gracias a Dios cada vez son menos y se están erradicando. Nada, os dejamos con las personas importantes que estoy seguro que tanto Reyán como Eugenia os van a acercar la figura del árbitro. Vais a ver que todos somos seres humanos, que tenemos familia, que tenemos amigos, que nos gusta el fútbol y que eso, a veces hay buenos árbitros que tienen malos partidos y nos equivocamos muchas veces, pero casi siempre menos que los futbolistas. Lo que pasa es que si Messi falla un penalti no pasa nada, si lo falla un árbitro no lo pita, la mitad dice que sí, la mitad dice que no. Que alguien nos lo explique alguna vez, pero bueno, como las normas del juego no las ponemos nosotros, por lo menos sí acercar la figura y que lo veáis. Pues nada, muchas gracias, Eugenia, todos tuyos y lo dicho, muchas gracias. Este día de hoxe, que é o meu hobby, a miña forma de desestresarme, de pasalo ben e de disfrutar esas 2 horas no campo e esas 3, 4 horas cando vou con compañeiros no día de fútbol. Moi ben. Paula Veiga. Ti xogas e adestras. Ves diferencias desde o punto de vista de xogadora ou da adestradora? Velo diferente o colectivo? Sí. O sea, eu creo que tamén a miña maneira de actuar nun puesto ou outro tamén é diferente, non? Ao final, no mitad dun partido, estás xogando, as pulsacións son moi altas, os nervios son moi altos, se vas perdendo xa é máis fácil botar a culpa ao árbitro, entonces creo que sí que cambia, non? Ao final, cando entreno, pues, bueno, eu considero que eu vivo todo moi moi intensamente, pero cando entreno suelo estar un pouco máis relajada. Entonces sempre intento que todo xogador e árbitro disfruten, non? Eu intento disfrutar, intento que as nenas disfruten, que o árbitro pois non teña que salir preocupado, nervioso do campo. Entonces sí que creo que eu actúo diferente e creo que desde fora que sí que se ve de maneira diferente. E seguimos con outra Paula. Dixemos ao principio que tocábanse por zona, pois árbitros da nosa delegación e árbitros da delegación. De Santiago Barranza. Diferencias entre cando xogas de local a cando xogades de visitantes? Bueno, máis ou menos igual. Sí. O único que podemos notar o que somos nós da zona de Louro, Muros, Outes, Esteiro, os de Santiago non nos conoces, non sabes nin quen son, nin se son quen é este, quen é outro, un día venche un, outro, non nos conoces. Da zona de aquí, a zona da costa é xente de aquí, xente de Cabana, de Ponteceso, de tal. Entonces hai veces en que como toque un partido en que conozcan e tal, pois sentímonos un pouco como máis, non sei como se dice. Sí, a ver, non desplazados, senón Que teñen amigos no teñen outro eles lado. máis, sí, non sei. Pero iso pode pasar do mesmo xeito si, Pero nos por si vai o Corme xogar a Muros e Sí, o árbitro pero por non exemplo, nos conoce. árbitros de Santiago nos non temos ninguna familia Pero o con Corme non eles, sabe que nada. como No, habitualmente claro, como habitualmente pero quita hai ali pode veces pensar bueno, sí. digo Corme Suso, non se me Pero a veces Corme se, Ponteceso. Se me entende, sentímonos a veces en que eso a nos afecta un pouco. Afectanos un pouco. Árbitros, no aplicación do reglamento, no que é a xestión do partido entre un arbitraxe no mundo femenino, no fútbol femenino, no fútbol masculino? Pois, por suerte, desgracia, bastante. Bastante porque teño a característica de me gusta moito ir ver fútbol, e vou ver fútbol tanto masculino como femenino. E así como no masculino todo Dios protesta, todo Dios encara co árbitro e non hai ninguna tarjeta, as miñas xogadoras por decir "que pitas" están expulsadas. Eu por dirigir o árbitro estou expulsado. Cando no masculino non veixo eso. Máis diferentes? A diferencia principal é un pouco así, si no masculino por unha falta forte se saca tarjeta, no femenino parece que por unha patada non se pode sacar tarjeta, porque non sei o motivo, non sei se é a percepción desde fora, como o ritmo é máis lento ou hai menos ruido nas gradas ou non sei, pero sí que noto unha diferencia enorme. Crees, bueno, ahora Adrián, Eugenia, turno de. Pues yo, ya desde una perspectiva, claro, quizás la primera división, que yo compatibilizo ambas, primera división femenina y primera RFEF masculina, quizás te puedo decir lo opuesto, me refiero, estamos tan poco habituadas a ver una entrada de roja, ¿sabes? O una entrada muy fuerte que nos impacta más en el fútbol femenino. Entonces, yo creo que a veces tiramos como un grado más, o sea, como nos cuesta a veces sacar esas rojas de juego brusco grave o no sé, obviamente el ritmo de juego es diferente y el sistema de juego, etcétera. Pero yo honestamente a la hora de dirigir un partido para mí es lo mismo, porque yo tengo que evaluar una entrada temeraria, imprudente o con uso de fuerza excesiva. Sí que es verdad que en femenino, como todavía no han desarrollado esa fuerza y a veces esa picardía que ahora ya empiezan a tener, que antes no tenía, pero que ya las chicas empiezan a tener esa picardía, pues ya te digo, es la única diferencia que te podría decir entre masculino y femenino. Adrián, ti que pitas nos dous lados na costa. Nada, un pouco seguindo a liña de Eugenia, penso que a principal diferencia é podemos falar de velocidade e forza, pero despois as decisións tómanse exactamente igual, os ruidos son os mismos, falabas de que nas gradas non había ruido, pero o femenino na costa fai bastante ruido en canto a apoio e as gradas están cheas e dá gusto ir e o árbitro vai tomar as mesmas decisións sea femenino sea masculino en base ao que ve, ao seu criterio ou a súa línea de como quere dirixir un partido. Hai árbitros que teñen ao mellor un puntiño da protesta un poquiño máis arriba, outro un pouquiño máis abaixo, pero todos seguimos as mesmas reglas, sea un fútbol femenino ou sea un fútbol masculino. Claro, o problema aí, eu penso que pode estar cando o mismo árbitro nun partido non permite que se dirijan a él, nin sequera preguntarlle canto queda, e que nun masculino permita que todo o mundo lle fale. O mismo árbitro, mesma semana, partido da Costa. Eso ya es la personalidad de esa persona. Yo no cambio mi chip como árbitra si pito un partido femenino o masculino. Yo tengo unas normas regidas por el CTA que yo tengo que cumplir. O sea, nosotros tenemos unas normas, pues, por ejemplo, ahora con lo del capitán, pues decisiones importantes de partido. El capitán solo es el que puede venir a dialogar con nosotros, sobre todo para que no se cree esa masa, ¿sabes?, de protesta, sino capitanes, y vamos a hablar de la jugada, lo que yo he visto, lo que yo he decidido. Y simplemente eso es el chip. Yo voy con el mismo chip a pitar un partido masculino que un partido femenino. Y a veces te sorprendes más con femenino porque pasan más cosas y tienes que estar más lista, tienes que estar más atenta también porque es un fútbol menos rápido y sobre todo que a veces hay partidos como si coges un equipo que el Barça contra un equipo quizás de más abajo y son muchos goles, ostras, puede pasar cualquier cosa. Entonces yo tengo que estar muy atenta porque un partido masculino que tengo constantes cambios de ritmo, que tengo que estar focalizando, en un partido femenino me lo exige. Entonces pasan más cosas y es más fácil equivocarse, porque necesitas tener esa chispa de atención. Claro, pero é que neste caso non creo que sea por estar máis atento ou non. O sea, ao final, se ti permites unha protesta nun sitio, na outra non o permites. Eso ya depende de cada persona. Claro, por xogadas principales, que por suerte non son todos. De feito, este ano, a maioría de árbitros que me están tocando, chapó, que ao final eu como entrenador, penso que como xogadoras, o que queremos realmente é un trato de tú a tú, que lógicamente o árbitro vai se equivocar, máis dunha vez. Tamén me equivoco eu. O outro día nos penaltis tiña unha das mellores lanzadoras que tiña, non a puxen para tirar os cinco primeiros. Porque a tensión, os nervios, o momento, é un error meu como a casa, claro que os árbitros se van a equivocar. Onde penso que está a clave? En que moitas veces eu me teño sentido menospreciado por un árbitro dentro dun campo de fútbol e non poder decir nada. Eso es porque no me has cogido a mí, ¿eh? Nos vamos a poner a ver todo el partido. É que moitas veces cando é o que sinto, cando eu lle protesto a un árbitro, ese árbitro me di: "Perdón, non o vi", ou "No meu criterio non é así". É que non me vexo con capacidade de seguir protestando. Para min, esa xogada xa está, acabouse. E na seguinte, se che vou a protestar, vouche protestar no mismo tono que che protestei antes. Nunca vai ser un tono moito máis elevado. O problema está cando eu che digo: "Esa xogada para mí non era córner". Pip, a siguiente a la calle. Es gente joven la que te está quitando. Yo digo, porque quizás yo al empezar también cuando era joven intentaba protegerme mucho desde la barrera, porque no tienes esa experiencia, ¿no? Y ese poder dialogar con y entender. Y a veces también hay que saber que hay gente que está iniciándose y a veces se siente como que vas o en contra de él o ella. Y a veces también, pues eso, la experiencia, porque yo ahora no soy la misma que de antes. Yo dialogo, es lo que te digo, pues oye, yo lo vi de esta manera, quizás me he equivocado, que soy humana, pero es lo que he visto, ¿sabes? En general son árbitros con xa experiencia. O sea, sí que ves árbitros que son máis novos, que están empezando, que por suerte penso que eses Ben. son os que, sí, os que mellor consiguen levar o trato de tú a tú, que non os que teñen experiencia, que xa é: "Ti eres Santi Lira, ti podes expulsar, que non pasa nada". O sea, como que xa tes unha X en certos árbitros, que da igual o que fagas, digas. Bueno, vamos a dar palabra ao Sí. capitán da casa, non? Que está aquí escoitando atentamente e seguiremos con esa parte do debate un poquinho máis adiante, que hai máis contido referente a ese. Alberto, ti, bueno, se dixen antes, capitán do Ponteceso, unha institución para min e para a maioría dos que estamos no fútbol da costa, do noso fútbol. Como ves o noso colectivo arbitral, o sea, a nosa subdelegación, porque ti tócache máis de cheo casi todos os partidos menos os que vades ao sur. Como ves e que crees ti oportuno mellorar ou que se podría mellorar dentro do colectivo? A ver, desde o punto de vista do eu como xogador, fai uns anos como directivo, sí que aquí principalmente parece que é un grupo bastante unido, que tiran bastante de rapaces novos, que intentan que, bueno, un pouco a formación pase da xente máis maior a xente que está empezando. Acordo con Adrián, que era un rapaz e ainda sigue aquí, e agora os que veñen máis novos, pois sigo un pouco con esa comunión, vexo que é un pouco, o que decía Eugenio antes, como unha especie de unha familia en cada subdelegación. O que sí que vexo un pouco, quizás, desde, xa te digo, desde o punto de vista ahora mismo de xogador, Que deben mellorar é, a mí dame a sensación que a xente, un pouco polo que se comentaba antes, tanto o Mato, o alcalde, como o presidente da federación, é que a sociedade na que vimos é moi frágil, a mínima, casi mínima que pasa calquera cousa, poñémonos moi a defensiva, que entendo que é como comentabas antes, que é para protegerse, pero, joa, comentábamos co fútbol, co xente de outros equipos, moitas veces hai diferentes maneiras de protestar ou de comentar unha xogada, sempre. Eu toda a vida xogando fútbol, nunca me expulsaron, podo falar con alguén, me refiero, hai diferentes maneiras dunha protesta de quen ven. Entón, eu penso que aí sí que é, nestes últimos anos para atrás, que noto que esa xente nova que se protege demasiado, entonces hai algún partido que casi non pasa nada no partido que parece que aquelo foi unha batalla campal, se velarta solo. E dis ti, joa, por eso, por falta de experiencia, por sobreprotegerse, pola maneira de ser eso, da sociedade na que vivimos ahora mismo, que parece que non hai opción a unha crítica, sempre que sea constructiva ou desde o respeto, xa digo, quizás é por aí por onde van os tiros do que levo vendo desde, pues, fai, quizás desde a pandemia, por poñer así unha fecha. Nese aspecto onde vexo máis un punto de mellor. Bueno, agora vou facer unha pregunta para todos. Pode empezar Santi, por exemplo, a respondela. Que se refiere que aspectos positivos debedes a ter unha subdelegación arbitral da Costa. Vou na contestar eu primeiro, se me permitides. Para mí creo que é importantísimo e creo que cada ano a subdelegación de árbitros da Costa crece, creo que o traballo de Víctor primeiro, creo que foi o primeiro e agora actualmente Manu, para min é espectacular. Falabades antes de árbitros novos e árbitras, que creo que dixo Eugenia que eran sete antes, que xa se van vendo polos campos cada vez pois máis e crece a subdelegación. Creo que é algo que nos veu moi ben a todos, como no seu día foi a creación da subdelegación por parte da federación que presidía Louzán, e creo que é positivo, non? E creo que é algo noso tamén, parte fundamental do fútbol da Costa, creo que a pregunta para todos, empezas ti, Santi, xa que estás por aí, que aspectos lle ves ti positivos? Sí, penso que ten os seus puntos positivos, como sobre todo a creación de que salgan novos nenos de abaixo, pero o punto negativo que lle podo ver que non vexo que non quero dicir que se castigue, pero que non se corrija a quen o fai mal. Parece como que como é dos nosos o protegemos entre todos. É o único punto negativo que lle vexo a que veamos en delegación. Os puntos negativos despois basta que defenderlos, vale. Vamos anotando, eh? Paula Noceda. Nada, vexo ben. Positivo, sí. Positivo. Está ben, sí. É que cada neno vai a cada vez máis, que se vayan metendo máis aí rapaces novos e tal. De feito, a nos tenes tocado árbitros moi xóvenes e moi ben. De chegar ao campo de fútbol e dicir: "Madre, que nos mandaron? Un crío, madre mía". E a verdad, chapó. A verdad é que ben, sí. E iso é traballo deles, está ben. Aquí xa non tens que defenderla. Paula? Eu igual como di Paula, creo que ao final é importantísimo que están crecendo en número non só de árbitros en relación ao masculino, sino de árbitras. Creo que seguirá crecendo, bueno, eu espero tamén. É iso que é importantísimo, bueno, iso. Don Alberto. Sí, máis ou menos a mesma línea. A darlle posibilidade a xente nova ou non tan nova de abrir un camiño novo paralelo ao fútbol, formando parte del. Negativos, ahora mismo, a bote pronto tampouco se me ocurre ningún, me refiero. Está máis cerca de nós, conocémolos máis, evidentemente o que decía Pablo ao principio de eu que sei, se nos van a arbitrar aquí a Ponteceso un de Cabana, o mismo sentimos nós tamén cando imos a Muros, ou se falan ou outros se falan polo nombre, me refiero. E agora unha das cousas que me acordo que me decía de pequeno Marcos, que o conozo de toda a vida, decía: "Alberto, non me chamas polo nome", me refiero, porque pode ser Pero hai moito deso, Alberto. Marcos Ordón. Moito deso. Entonces, claro, conócelos, pues, joa, tamén tes o trato de esa confianza de, evidentemente, eu non espero un trato diferente a ir a Muros ou non, pero bueno, eu vexo en general todo Velo positivo. E como ves ti desde fora, Eugenio? Pues mira, ahora que has dicho de Marcos, que lo he visto antes, que sepáis que mi mentor fue Marcos Ordóñez. Gracias a él llegué a donde he llegado. Él lo sabe. Habrá que darle un aplauso. Por eso tengo una parte de la que si no se me olvida decirlo. Y internacional, eu sigo opinando unha cosa. Despois, para compensar, conto yo a miña historia contigo. Aquí foches un Para equilibrar. Algo hemos conseguido, Dille que me regalaste. Que algo hemos conseguido, que foches un dos entrenadores máis expulsados por min, que ahora tes gestionado No, o máis de conciliación co arbitraxe, algo hemos conseguido. Chegaste tarde, non? Porque eu dixen antes. Teño unha tarjeta roja firmada por él. Por él. Teño unha tarjeta roja. Pues pienso que tiene casi todo positivo. O sea, creo que la costa es tan grande y tiene tantos equipos y el nivel futbolístico es alto que creo que puede ser una manera de captar a futuros árbitros y es fácil de captarlos, porque al final, si tú tienes una subdelegación aquí, motivas a la gente joven a hacerse árbitra y no tiene que desplazarse a La Coruña. Esto es una manera y sobre todo, pues, de sentirse cercanos. También, pues, vinculado a La Coruña, porque yo creo que al final entre todos yo siempre he sido compañera, es que yo creo que Adri o empezó un año antes que yo o empezamos juntos. O sea, Adri tiene venido conmigo de asistente, yo tengo ido de asistente con él y yo creo que es una manera de todos crecer y sobre todo ir evolucionando, y creo que hay un gran nivel arbitral, Marcos Ordóñez, siempre ha habido un nivel arbitral por ese conocimiento futbolístico y yo creo que hay árbitros para llegar a una cuota más alta de poder llegar incluso a categorías nacionales. Entonces yo creo que es increíble tener una subdelegación, porque yo creo que es un apoyo y el trabajo que hace Manu, que me parece, tengo la suerte de haber ya trabajado durante muchos años con él y yo sé que hace un trabajo enorme por la captación, por la motivación, por hacer que la gente continúe en el arbitraje, que a veces es complicado porque empiezas y hay mucha gente que se baja del barco, ve que es difícil, y sobre todo también, pues, ir unidos todos, porque yo creo que entre todos, ya digo, esto es una familia y creo que podemos aportar muchas cosas para el crecimiento y que haya árbitros de la costa que el día de mañana puedan estar en la élite del fútbol como árbitros. Tócache defender a postura negativa neste caso que salientou Santi no referente a, bueno, un pouco a xestión cando un árbitro se equivoca, si hai castigos ou non. Eu entendo que, bueno, nos corrixirás ti agora, que tendes clases, tendes días de reunión, tendes o voso propio maneira de proceder e dentro deso supoño que algo por ese estilo habrá, non? Sí, bueno, vamos defender como un bo gallego con unha pregunta. A que se refiere con non castigarnos? Quer dicir, non castigarnos por un error nunha xugada, non castigarnos por un comportamento, non castigarnos por unha equipación? Por unha reiteración de, bueno, que ben dicía antes o compañeiro, perdón, Alberto, ti ves actas que parece que o partido foi unha guerra e cando te estás en vivo no partido ves que non pasou nada realmente. E se se reiteran esas actas no tempo, o mismo árbitro, non ves que se actúe en consecuencia ou que se intente frenar eso, senón como que sigue pasando e a culpa é do resto. Eso No, é feito. todo o contrario, simplemente penso que é algo non visible, porque, como dicía antes Eugenia, somos unha familia. Os máis críticos cos árbitros e cos compañeros somos nós mesmos. Eu mañán vexo un acta de Manuel con 10 tarjetas, nun grupo de WhatsApp xa nos estamos rindo de Manuel, liáchela ti ou liaron a eles. Vemos vídeos propios e ajenos, se é un error flagrante ou tal, o máis criticado é o árbitro polos compañeiros. O sea, o que digan no campo vai quedar en nada. Eu mañán teño un fora de xogo de 7 metros, algo flagrante, e os meus compañeros que están aí sentados son os primeiros en escribirme e dicirme: "A donde vas?" Sabes? Sí que é verdad que somos un colectivo hasta ahora pouco transparente, penso que este tipo de iniciativas axudan a mostrar os vídeos, as redes sociales, a captación, a ver xente nova, todo eso axuda un pouco a visibilizar a nosa labor, pero se falas de castigo, non hai castigos, evidentemente, por errores do campo, pero sí que hai correccións diarias. O sea, igual que ti que corrixes a unha xogadora que sempre dá o pase á dereita cando ten que dar á esquerda, Pois Manuel corrixe o seu árbitro X que sempre saca tarjeta amarilla por esta cousa e ao mellor non é así. Ou porque gestiona diferente un partido ca un árbitro máis veterano ou un árbitro novo que é un pouco máis maduro ou quizás a súa personalidade é máis extrovertida ou gestiona diferente, pero vamos, eso é o día a día da gestión de Manuel e dos compañeros, porque nos miramos hacia arriba, pois hacia Marcos, pero miramos moito máis hacia baixo, que son rapaces que falábamos antes, de 12, 13, 14 anos, 15 anos, que ao final son os que queremos que estén aquí dentro de 15 anos tamén. Voy a hacer una aportación, sí que hay sanciones, ¿eh? Hay una cosa que obviamente cuando la gente se está iniciando y tienes que hacer una valoración de una jugada determinada, si es penalti, no penalti, si es una tarjeta amarilla, obviamente ahí no podemos entrar porque eso ya es una valoración que tú haces en el campo, porque te puedes equivocar. Pero luego hay determinadas conductas que la Federación Gallega, que la Delegación da Coruña y la subdelegación y sobre todo también el CTA no consienten. Hay cosas que no se deben consentir, como, imagínate, falsear un acta o que haya. Eso es sancionado. No, no, escúchame, eso es sancionado. Para que lo sepas, para que tú lo tengas conocimiento. Bueno. Y ya cuando estamos a un nivel alto, como pues ya a partir de la segunda RFEF o primera RFEF, nosotros, si tenemos un mal día y tenemos X fallos, nos dan una semana de pausa y no arbitramos. Pues de, mira, valora, tengo una reflexión, qué es lo que ha pasado en este partido. Y sí que hay sanciones. Eu ¿Eh? entendo que debería ser así. A min falsearon unha acta e non hubo represalia ninguna. Foi para min. O quizás tú no lo sabes, y sí que hubo. O problema das actas aquí creo que é máis de medios, como demostras que é falseada, porque ti moito sepas que está falseada, ou a veces decimos unha expresión, porque a min tamén pasado, redacta outra, che cae un artículo ou outro según tal, aquí é dámonos conta que estamos no nivel no que estamos, o sea, eu moitas veces escoito na grada tamén, e seguramente vos os escoitedes tamén, xente dicir: "É que nos manda a cada árbitro", e é un partido de terceira regional. El nivel al que uno está. Claro, é un partido de terceira regional. No vas a tener un árbitro de primera. Eu creo que esta xente non ten os medios necesarios para actuar como un profesional, como é o caso de Eugenia, que sí ten sancións, imagino, si chega a falsear un Pero bueno, que hay cosas graves que yo Dudo quiero moito, que esté tranquilo, porque hay cosas graves que sí que lo ven y ellos toman las consecuencias, o sea, y lo sé de antemano porque yo les veo trabajar y quizás tú no lo ves desde ahí, pero realmente dentro hay decisiones que son difíciles para ellos, porque tener que llamar a un árbitro y decirle que no va a arbitrar en meses o que no va a arbitrar en unas semanas, pero te puedo decir que sí que pasa. O sea, que si hay de verdad cosas graves, no equivocarse en un penalti. Porque al No, final un pero jugador se puede equivocar. A eso non me Que estés meto, tranquilo porque las a fallos determinadas durante o sanciones las partido hay. non son os menos importantes para mí, o sea, sí que son importantes, pero un fallo durante o partido, o que dixen antes, eu equivoqueime a hora de elegir as lanzadoras a unha das mellores de Xena fora, un árbitro claro que se vai equivocar. O problema para min non está aí, sino o problema é cando te encontras un árbitro que se cree superior a ti ou che trata con ese aire de superioridade. E ti non tes absolutamente ningunha arma nin ferramenta para defenderte ante eso. Fagas o que fagas, vas a salir perjudicado. Es que yo veo que o te ha arbitrado todo el mundo, que es así con esa personalidad de prepotencia, yo estoy asustada porque yo conozco a Adrián y Adrián es una persona súper cercana, dialogante. Yo soy una persona súper cercana, Paula es súper cercana, o sea, somos gente que somos uno más, que yo me considero como un jugador. Sí, por O sea, y suerte. yo digo, tú has No, tenido no. mala suerte, ¿eh? No. Yo voy a revisar eso, voy a mirar partido a partido los actas. Por suerte, a gran maioría de árbitros que me tocan son como vos. O sea, pero eu entendo que si estou aquí nesta mesa Son casos redonda puntuales. é para expoñer o que a gran maioría de entrenadores. Eu antes de vir aquí falei con moitos entrenadores, eh? Si vos tuverades que preguntar algo ou se vos tuverades que poñer un tema sobre a mesa, No, si desas teño aquí, non te cal sería? Pois estes. E a maioría coincidimos en estas cuestións. Entonces, non é un problema de generalizar, cando Que son casos puntuales, como yo me puedo encontrar a un jugador un poco más difícil, o Claro, por ejemplo ayer puntuales, había unos cuantos y digo: "Oye, este, pues voy a tener", ahí, tú sabes, a veces también determinados jugadores que tú sabes si vas a entrar a hablar con él, quizás entras en una guerra, entonces a veces también tenemos que saber gestionar determinadas situaciones, entonces. Claro, aí é onde o que quero chegar eu é como se traballa a gestión de un partido. Claro, esa era a Según siguiente que partido. Esa era a seguinte pregunta, era por os dous. Primeiro, a nivel maior categoría como está Eugenia, como preparades a gestión de partido, como gestionades Claro, yo ya te hablo nos dous ámbitos. A un nivel que ya, pues, ya tienes estudios de jugadores. Yo, por ejemplo, este fin de semana tengo un partido de primera RFEF y yo obviamente hago un trabajo con mi asistente de ver el equipo que tengo y ver los jugadores y ver los partidos anteriores, jugadas determinadas. Es verdad que vosotros al final no tenéis las herramientas que yo tengo y los compañeros, y sobre todo empezando jóvenes. Yo cuando era joven no lo hacía. Y ahora es verdad que es mi trabajo, es mi responsabilidad saber a qué partido me enfrento, en qué momento de la clasificación están, qué entrenador tengo, qué cuerpo técnico, quién es el jugador más problemático, cuántas rojas, por qué motivos. Es decir, no es lo mismo motivo por agresión que por una entrada o por doble amonestación. El sistema de juego. Más, a veces yo miro más el management, en la manera que yo necesito saber quién es el líder del equipo, a quién debo dirigirme para saber cómo gestionar el partido y que me ayuden. A veces no es el capitán, a veces es otro jugador. Entonces, eso sí que es verdad que yo intento mirar ya una parte más personal y humana, porque yo creo que también te ayuda mucho al desarrollo del partido. ¿Qué pasa? Que en categorías más base es un poco difícil. Es verdad que hoy en día Internet, vamos, tiene toda la información del mundo, pero es más complicado. En preferente ya hay más datos, seguro. No hace el estudio seguramente porque ya además se conoce a todos los equipos de preferente. Entonces Adrián, pues seguramente no necesitan incluso el estudio de a veces de los equipos ni de los jugadores. Adrián, como preparas un Corme Ponteceso? Un Corme Ponteceso? Pois Eugenia dicía que non tiñamos datos e tal, pero bueno, ao final os partidos, os minutos van nos dando moitos datos. Eu sei que Alberto non me vai rifar todos os balóns, sei que Lucas cando vai coller na frontal van pasar cousas, sei que Mendieta se pode deixar caer según determinadas cosas. É dicir, eso máis datos que a min Eugenia non tengo. Algún sabía que Óscar Leis iba a protestar. Efectivamente, según quen este en banquillos, pois teño que mirar máis ou menos, pero sí, no, ao final a preparación dos partidos, nós o que vamos é a ver xogadas que nos pasan constantemente, que a veces son novas e a veces son repetidas. O que queremos é estar ben posicionados, nunha boa perspectiva, nunha boa posición e aceptar o que vemos. Unha das suxerencias que me fixeron estas semanas é o tema da autocrítica, de que durante o desenrolo do partido moitos dos árbitros, pois, non xestionan ben a autocrítica, é dicir, imagino que hai de todo, haberá quen protestamos máis brevemente, levantamos brazos, tal, e haberá quen o faga de forma máis correcta. E todos inciden en que os árbitros se cerran moito en sí mismo, que non que esa autocrítica, no momento que lle fas unha crítica no partido xa estás un pouco marcado. Percíbelo así, Paula, no, na túa zona? Las Paulas. Son máis autocríticos os do sur que os do norte? Uf, en ese aspecto máis ou menos Igual. a cousa sigue igual. Sí. Aí non hai O mismo diferencias, criterio. non, aí non hai diferencias. Non é igual. Non hai diferencias entre comunidades. No. Paula? Veiga? A ver, eu creo que hai un pouco de todo. O sea, hai, como dixo antes Santi Lira, hai certos árbitros que ao final, pois, pitan pa un lado e uns van a estar de acordo, outros non. Hai certos árbitros que explícanche ou diche a justificación da súa decisión e hai árbitros que non queren escoitala ou non queren saber ou atribuirse que se puderon equivocar, que ao mellor non se equivocan, quero dicir, pero hai sempre un pouco de todo, non? Hai personas, ao final aquí conocémonos todos e sabes que hai árbitros cos que te podes dirigir E hai e que poden dialogar e que che van a explicar, e hai árbitros aos que ao mellor, pois, non te podes dirigir porque te arriesgas a ser expulsado ou unha tarjeta ou o que sea. Alberto? Decías de Mendieta, tírate que eu meto as dentro as faltas. Porque tamén hai que saber facelo. Eu non sei facelo, eu non me tiro, eu non son capaz. Mendieta, Toniño, esta xente que sabía ben. Sí, é verdad. Como ves ti eso da autocrítica? Sí, eu penso que era como comentaba un pouco ao principio, un pouco a maneira de comunicar e saber levar as cousas é como na vida misma, non é o mismo a maneira de como lle protestan e como responde o árbitro, neste caso o árbitra. Eu penso que a mí se un árbitro lle podo protestar: "Oye, como viches eso?", si foi ao revés, e me di: "Joba, pois para min desde a miña maneira de velo foi así", pero xa está, acabouse, como eu fallo 50.000 pases, pero o que penso que falla ou é un punto a mellorar. Sobre todo, como decía, nestes últimos anos nos árbitros que están empezando é como se houbera a verdade absoluta do que viron. Moitas veces é interpretable, porque hai moitísimas accións no fútbol que son interpretables. Unha mano, no, para min está separada, ou non fui mano, se cadra, incluso que, por exemplo, eu non fui mano, no, eu fui mano. Estás aí o mellor dicíndolle, pero a ver, que está vendo todo o mundo que nin fui mano. Ti podes, desde a miña posición, é a maneira de expresarse. Para min, fundamentalmente, é a maneira de dirigirse a un árbitro, a maneira que se dirigen eles a ti, o tono, ou a maneira en como se din as cousas, porque non é o mesmo que che veñan cos brazos levantados protestando, que eu simpatizo con eles, evidentemente, vaste proteger. Eu penso que é a maneira de comunicarse, sobre todo, é o tono, é a forma de expresarse, sobre todo. Santi? Eu quería recoller un poquinho antes da gestión, porque a mí parece que o que facedes vos é o que se debería facer, o sea, que a información que tes no momento que che designan un partido, pois, vale, se eu teño este partido, ca pouca información que podo recadar, pois prepararme para ese partido. Como creedes vos como árbitros que se pode sentir un entrenador, partido senior, antes da revisión, cando lle vas a decir están todas listas para a revisión, a pregunta do árbitro é: en Liga como ides? E as outras? Xusto antes de facer a revisión de partido. Entonces, para mí é unha falta de respeto á profesión de árbitro e é unha falta de respeto ao partido en sí, que se vai xogar, o partido senior. Desa hora e media que dura a clase, máis ou menos mitad da clase, 30 minutos 40, analizamos a un compañeiro ou a dous compañeiros. Cada semana a un compañeiro diferente. E analizamos sobre todo a gestión. Moitas veces non se trata solo de acertar que foi penalti, ou que era unha amarilla, ou que era unha roja, sino como tomaches a decisión, se a tomaches acertada, se a tomaches rápido, si falaches cos xogadores, si non houbo demasiadas protestas sobre esa xogada, entonces aí dámoslle moita importancia. Ahora que nestes tempos está moi de moda a inteligencia artificial, o tema do VAR, pensades se nun partido de fútbol todas as decisións que se tomaran fora mediante VAR, que non houbera árbitro. Os xogadores, ti crees que as entenderían? Sería unha merda de. Claro, no, pero ti máis poñen a inteligencia artificial ao servicio do fútbol. E hai un criterio, ese criterio vai se cumplir. É dicir, non pode estar de acordo ese guarda, senón, non. Cúmplese o reglamento. Ti crees que no fútbol estarían de acordo todos os xogadores, todos os aficionados das decisións que se toman? Ao final fai falta unha persona que gestione as emocións, que che explica a xogada, que rebaixa as revolucións, oye, está tranquilo, tes unha amarilla ou acabas de facer unha entrada forte, pensa que quedan 30 minutos, quero dicir, a gestión é o máis importante. Evidentemente vivimos do acerto máis que do fallo, pero a veces incluso acertando temos que trasladar ese acerto a un xogador, a un entrenador, a unha afición, temos que gestionar mil emocións. E é o que máis importancia lle damos. A veces acertamos, a veces nos equivocamos, pero o que intentamos é sempre gestionar as emocións. Nós tamén temos as mismas propias, as nosas propias. Sería moi difícil nun partido que ten unha alta intensidade ou que a mellor non estás experimentado gestionar todas as protestas, todo o que che pasa. Un árbitro moitas veces sabe cando se equivoca, sabe cando toma unha decisión errónea e ten que vivir como un porteiro cando falla, ou un porteiro e fallas e tes que seguir tirándoche tiros e paralos. Ou cando un entrenador falla nunha sustitución ou unha delantera falla nunha ocasión. Tes que seguir vivindo con ese error, con ese fallo, e tes que levantarte. Entón, iso dámoslle moitísima importancia. Pero son os anos os que che dan. Eu non sou o mismo árbitro hoxe que hai 10 anos. Adrián, nin Eugenio, nin os que estamos aquí. Claro, un árbitro novo que dicía, vai ter esa coraza hasta que non se ve nun vídeo grabado, que pasa na Costa, foi o primeiro que gravou partidos aquí na Costa. Dicíamos nós, ahora vamos ter que ver grabados, que só se podían ver hai anos nun partido de terceira división ou de preferente. Empezamos a ver partidos da Costa grabados, agora casi en todos os campos hai cámaras de veo. Iso permítenos a nós, se os clubes nos facilitan os vídeos, que o árbitro se vexa por primeira vez. Pois aquí estaba mal colocado, aquí debía de chegar antes a xogada, aquí non vin ben a man, non vin ben se estaba dentro da área era penalti ou fora. Claro, a partir de aí empezas a crecer, pero o crecimiento para conseguir un árbitro que este feito, preparado, poden pasar 3, 6 ou 10 anos. Moitos anos, de moitos partidos, moitos minutos de equivocarse, como decía Eugenio. Equivoquei, me equivoquei, me equivoquei, me equivoquei, hasta que vas pulindo todos os errores. É que a pregunta non iba por aí, por lo menos a intención da miña pregunta non iba por aí, sino eu non enfatizo no error que podas ter ou non ter, sino o que decía antes, a mí realmente o que me molesta é que me traten como se eu non supera do que estou falando. Cando eu sí que me teño que preparar en reglas de xogo, en psicología, en demais, eu para ser entrenador tuve que sacar os meus cuantos cursos, os meus cuantos exámenes, ir á Liga Federación, papei moitos partidos, papei moitas broncas, destituíronme, pasei tamén por moitas para ser entrenador que son hoxe. O problema que vexo real, o que, por lo menos a min, eu penso que a maioría da xente que falei, nos fastidia, é cando te chegas a un campo de fútbol e te tratan como se foras menos que esa persona, porque esa persona ten o silbato e ten o poder. Eu é o único que realmente me molesta de mal tempo. A mí se me tratas de igual a igual, que me dá igual o error. O sea, dame igual. Un error voso a mí pódeme conlevar a que a mí me destituyan. Hai moitísimo máis trasfondo detrás, lógicamente, pero pode ser que nese partido eu estea un poquiño máis alterado porque eu me estou xogando o puesto. Vale, por que non empatizas comigo e intentas falar comigo de "Mira, Santi, fui por esto, eu vino así"? Eu penso que si chegamos a ese punto de entendernos e falarnos de tú a tú todos, eu penso que se acabarían máis da mitad dos problemas que temos nos partidos de fútbol. Porque o árbitro tamén se está xogando cousas. Estás xogando Quizás desciende en ese partido. Un descenso. Claro, pero con máis motivo é que non estou reiterando o fallo, o sea, eu entendo o fallo como parte do deporte, o sea, para min o fallo do árbitro é parte do fútbol. Aí entran as picardías, pois o que non quero volver a repetir, o que se tira, o que non sei que, o que agarra cando non ve, o que está picando o outro mentre non o escoita. E todo eso é parte do fútbol, igual que o error do árbitro é parte do fútbol. Eu tamén entendo que... Ben, déxame terminar, porque Sí. É o que non entendo nin comparto é cando alguén por ter autoridade se pon un escalón por encima de mí. Penso que nós sin vos non podemos disfrutar desto, e vos sin nós non podedes disfrutar desto. O sea, é algo que ten que ser recíproco. Eu o único que pido, penso que queremos a maioría, é ese punto de equidade, de igualdade, de falarnos de tú a tú. Que si ti me falas de tú a tú, e eu son un gilipollas, por exemplo, a palabra, e me estou intentando poñer encima de ti, pois aí sí que, mira, contigo non hai con quen falar, pero si de primeiras eu te estou corregindo, ou che estou preguntando o porqué desta acción, e a túa resposta xa é "Cálate, que non sabes", sabes? Ou xa non simplemente "Cálate, que non sabes", se ves, me quieres a cara e me expulsas, con que cara me quedo eu? Sabes, como, o sea, son menos, logo, non sei do que estou falando. Non sei se se entende por onde. Sí, yo creo que siempre si hablas de forma educada, yo creo que siempre É que eu entendo que tamén cando nós protestamos, ou cando nos dirigimos ao árbitro no medio das accións, tamén el pode pensar que nós estamos por encima del, que queremos estar por encima del, porque realmente o traballo de arbitrar é del. Si nós ca nosa protesta, el tamén pode entender que nós nos estamos, o mismo que pensas ti ahora, se eu te arbitro estás por encima miña, tal, el pode entender tamén. Eu creo que moitas veces pasa, tiro pedras contra o meu tellado, pasámonos de rosca protestando cando hai un descanso para falar co árbitro dentro tranquilamente, cando hai un final do partido para falar tranquilamente, e eles tamén poden, bueno, que o expliquen eles tamén poden ter esa percepción de que nós nos pasamos tamén un pouco, de que queremos estar tamén, queremos saber máis do reglamento que eles, que igual sabemos lo mismo, pero que non ten que aplicar son eles. Non sei se vos o vedes así ou... Sí, bueno, ao final nas protestas que marca un pouco os criterios son os tonos, é o que falaba antes Alberto, non é mesmo protestar, "Non é mano", que brazos en alto, "Eso non é mano". Evidentemente, Santi fala desde a perspectiva do banquillo, eu sempre vou ter un poquiño máis de flexibilidade con Alberto que está no campo que ao mellor con un entrenador que está no banquillo, porque eu xa teño un recorrido nese partido con el, ao mellor xa falamos de algunha xugada, xa o arbitrei ao mellor moitas máis veces, e ao mellor un entrenador bérrame unha vez e xa me chega para querer expulsalo, e ao mellor o xogador xa me criticou catro xugadas e aínda non ten amarilla. Entonces a veces a perspectiva do entrenador é como estáme menospreciando, pero en realidad non é porque te este menospreciando, é porque hai un recorrido. E hai unha historia antes ou é simplemente porque estás no banquillo e estás moito máis focalizado que un xogador que ao mellor sufriu unha falta ou lle fixeron algo ou pasou algo na miña espalda e eu non o sei. Eu creo que é un tema de perspectiva. Eugenia, que te interrumpín antes. No, que cuando hay respeto mutuo, yo creo que siempre se responde con respeto. Debe haber un caso puntual, pues de en algún momento la tensión del partido. Es verdad que al final yo no estoy en tus partidos, no sé cómo eres como entrenador, ni cómo te diriges a los árbitros o a tus propias jugadoras. Es verdad que cuando una persona cuestiona 10 jugadas en un partido, tú puedes cuestionar una jugada pues polémica, dos, tres, siempre con el respeto, claro está. Pero cuando una persona está haciendo su trabajo y quizás, os voy a intentar dar la vuelta. Tú como entrenador, yo te pregunto 10 acciones que has decidido tú en tu sistema de juego: "¿Por qué has hecho esto, mister?". Porque yo creo, o un padre, incluso te lo puede preguntar un padre. A veces, ¿cuál es la sensación? Es mi pregunta, porque tú puedes preguntar una determinada jugada siempre con respeto. Y yo creo que cuando una persona habla con respeto, la otra persona responde con respeto, pero cuando cuestionas quizás 10, 15, no es tu caso seguramente, pero hay muchos entrenadores que hay casos excepcionales, o sea, hay casos, pues, claro, no, pero, ostras, vamos a cuestionar 10 decisiones de un árbitro que quizás una decisión ni siquiera es relevante en el partido y es lo que dice, que al final, Adri, que desde fuera, nosotros tenemos la dirección desde dentro con los jugadores y sobre todo la manera desde fuera. Yo puedo ir un momento a hablar contigo, pero no voy a estar todo el partido a darte 10 explicaciones de 10 jugadas del partido, porque el partido es el partido, el fútbol lo tienen los niños y los jugadores. Entonces yo quiero que el foco sea dentro, no fuera. Entonces yo puedo ir a una jugada determinada y decírtelo, bueno, en el descanso, o buscar el final del partido. Pero que hagas cuestiones de 10 decisiones que toma yo en el campo, yo no voy a preguntar al entrenador por qué ha decidido poner al jugador para tirar el tiro penal. Bueno, eso ya es tu trabajo. Tú estás formado, yo no soy entrenadora. Tú tienes tu formación y con lo cual yo la respeto porque entiendo que tienes una buena formación para estar ahí. Entonces, un árbitro pasa ya un proceso de formación, de instrucción, de manejo en el que hay que confiar. Y hay determinados partidos, pues bueno, pues te equivocarás. He de decir una cosa, no defiendo las formas, para mí tiene que existir el respeto y sobre todo que al final cada uno tiene la figura dentro. Pero también hay que entender que hay que confiar en el trabajo que hay detrás de las delegaciones, que hay mucho tiempo y dedicación, como ver no sé cuántos vídeos que antes no se podían ver de compañeros haciendo un análisis. Entonces, vamos a intentar confiar en el trabajo que hay, igual que yo confío en el trabajo que hay de los entrenadores y los delegados. O sea, yo nunca he cuestionado a un entrenador si es bueno o malo, porque él tiene una formación, yo no soy entrenadora. Entonces, quiero darle la vuelta, ¿vale? Para que también veamos un poco, pues, que hay un trabajo detrás que a veces también se tiene que valorar, pero si una determinada jugada, te la puedo explicar, no te voy a explicar 10 en un encuentro, que seguramente en alguna me he equivocado, seguro, porque soy humana y me va a pasar en mi día a día. Y eso ya depende de la personalidad de cada uno, que le decías del error. A mí me costaba mucho. Hoy en día tengo la suerte de tener el CVS en primera ref y en primera división femenina. Y es doloroso ir a la pantalla y decir: "Ostras, es que yo vi otra cosa". Pero es que mi personalidad y mi ética no me permite corroborar la decisión que yo tenía en campo si yo estaba errónea. Tengo la suerte de decir: "Ostras, pues me he confundido, pues sí que era roja, pues voy a tomar la decisión correcta". Yo creo que nunca hay maldad, sino que ojalá tuviésemos todos esa posibilidad de decir: "Me he equivocado y lo he podido ver en el momento". Hay veces que no podemos verlo y tenemos que creer lo que nosotros hemos visto, lo que han visto nuestros ojos. Y vamos siempre con lo que hemos visto, con la verdad. Eu creo que tamén, perdón, creo que tamén moito, como estábamos antes Adrián, mas eu tamén, a personalidade moito é tamén o ego. Eu entendo o que quer dicir Santi, eu tamén ciertas situacións esas, sobre todo, eu penso que marcan moitas máis as negativas como esa, que a todas as positivas que pasaron durante tantos anos que vamos xogando ou entrenando, ou que sea. Eu acórdome, por exemplo, viña no coche de traballar e viña, joa, Eugenio expulsou a Charlie en Fisterra fai a Charlie, que creo que non metió unha patada casi ninguén. E expulsou ali sin facer nada no minuto 20. Seguramente. Sin facer nada. Me refiero... Foi por protestar? Non, me acordo, pero me refiero que jova, son situacións que esa xogada ou esa situación que che marcou vai estar aí sempre, pero non os 30 partidos ou 40 que viviches nunha temporada que estuveron favorecéndote se cadra ou noutra situación que che interesou que non protestar. Sí, que ao final todo se compensa. Vamos. Claro. Daba antes un dato Manuel das cámaras veo que ahora vas a un partido de terceira regional. Está gravando ca cámara de ademais ten un pos sonido, son buísimas, porque che enganchan en todo. A veces cando está ao lado do banquillo, cambia un pouco a antigua, evidentemente ao nivel de Eugenia e todos os medios posibles, pero ao noso nivel, hasta aí moi pouquiño, rara era a vez que se gravaba un partido. Cambia vos ahora un pouquiño esa perspectiva de saber que os clubs están grabando, que están escoitando? Os No. máis veteranos, porque os novos xa non serven cas cámaras, pero xa sodes máis veteranos. No, non me cambia nada porque Porque es moi tranquilo. Como falábamos antes, quero dicir, eu vou pola vida igual que vou polos campos, é un tema puramente personal, quero dicir, se hai unha cámara ou non hai unha cámara, eu vou me dirigir a ti exactamente igual, que se estamos en público, non estamos en público, etc. Pero fíjaste se hai, non? Quero dicir, fíjaste se hai, sobre todo porque cando tal, sabes que Manuel che vai escribir que igual non correcto suficientemente actual. No, pero sí, de feito é unha herramienta que nos axuda moitísimo. O poder verte, ver os teus compañeiros, eu tuve unha xugada mala que o podan ver 20 compañeiros meus o viernes, pois o mellor o sábado non lles pasa a eles. Entonces é unha ferramenta fundamental a día de hoxe. Eu entendo que a utilizades moito na súa delegación. Vamos poñer un exemplo, que os rapaces son como esponxas. É dicir, un rapaz de 14 anos explicas que nunha xogada ten que desplazarse hacia unha zona para ver mellor a xogada ou que cando golpea o porteiro, pois ten que ir hacia atrás e depois girarse, quer dicir, un rapaz collo a primeira. Hai rapaces que é dicirlle unha vez e depois ti velo no campo e a primeira vez que vas ver o segundo dis: "Por que o fai?" Faino porque o deixes na clase, quedouse con eso e faino. Sale intuitivamente. Despois, claro, tes que corregirlle, pulirlle cousas, que é normal, ten pouca experiencia e ten pouco rodaje no campo, pero que dicir, nese tipo de aspectos, aos partidos que, sobre todo aquí, porque claro, ti enseñas un partido de primeira división ou de segunda ref, está moi ben, pero realmente é mellor transferilo a estas categorías, é dicir, a realidad que é o seu día a día, que é o domingo ou o sábado que vai pitar os infantiles. Entón, nese sentido, axúdanos moito. Hai clubs que nos ceden as imágenes e podemos ver, sacamos moitísimo partido, outros que ao mellor, pois, deciden non facer, lícito. Pero nese sentido utilizamos todo o material que podemos para corregir. É o que dicía Adrián, si calquera de nós ten un error nunha xogada ou incluso na gestión, dicir, pois foi hacia o entrenador moi bruscamente no sentido de que se acercou moito, sacoulle a tarjeta moi cerca, ou ao mellor fíxolle fuera, non? Dicirlle: "Mira, pois isto evito, porque o acercarte tanto incrépalo máis, é dicir, vais a cabrear máis." O feito de dicirlle fora, vai non increpar máis, entón intenta evitar ese tipo de gestos. Nese sentido traballamos moito con todos, non é só por rapaz, con todos. Javi, que é informador, tamén ve, visualiza dous, tres vídeos a semana, e fai o que é un informe dos árbitros, e o que máis valora dun árbitro é a autocrítica. Dicir, no momento que chegas ao árbitro ou pola charla lle dis: "Mira, aquí equivocaste." "Pois ten razón, eu vin a xogada así, e realmente a xogada non era esta, era de rojo ou era de amarilla." E os primeiros en evaluar non somos nós. Que pasa? Que é o que dicía Adrián, ti cando estás no campo estás tan centrado no partido, tan concentrado, que ti viches eso, viches unha man ou viches un penalti e quedaste con esa imagen, hasta que che enseñan outra cousa que te podes equivocar, sí, pero ti viches eso. A túa percepción desde dentro é esa. É moi difícil que che quiten porque é o que ti visualizaches. Podes dicir unha vez que te equivocaches ou dúas, pero non podes estar todo o partido continuamente dicindo que te equivocaches, porque senón xa che vai dicir: "Joder, antes dixeche que te equivocaches." Claro, chega un momento que somos humanos, podemos pedir perdón, pero non justificándose todo o partido. Ademais, co ritmo do partido sería outro. Claro. Vamos a abrir o turno de preguntas por si queredes participar, pero eu teño unha última para Eugenia. Na túa exposición antes dixeches algo que a min me ronda a cabeza. Os tempos para sacar árbitros, é dicir, creo que chegaste a decir que estiveches moi noviña, que con partidos que igual aínda non estabas preparada. Entendo, opinión miña personal, a edade árbitro profesional cortan moi rápido, entonces igual hai moita prisa por subir árbitros ou árbitras e que teñan que gestionar, que se vexan que teñen que gestionar partidos para os que aínda non están preparados. A ver, ahora en el fútbol profesional no existe límite de edad, fútbol profesional te estoy hablando, tanto masculino como femenino. Es cierto que en determinadas categorías locales. Pero para ascender sí hay Sí, unos por ejemplo, en Galicia sí hay unos límites de edad, pues bueno, para la progresión de los árbitros. Pero bueno, eso no quiere decir que tengas que entrar con 14 años. Yo conozco muchos compañeros que vienen del mundo del fútbol y se han decidido meter con 18, 19 y los tenemos seguramente alguno en segunda división, primera RFEF. Depende mucho, pues, de cómo evoluciones tú, ¿no? Cómo decidas coger las recomendaciones, cómo decidas tú enfocarte. A veces empezamos también muy jóvenes. Yo conozco compañeros y compañeras que han empezado muy joven y no han evolucionado rápido. O sea, quizás ahora ya tienen 25 y todavía están, imagínate, en primera autonómica. Cuando podían, eso depende también de cada persona, de cuánto tú le quieras poner de pasión a lo que haces o de verdad te guste. A mí el arbitraje siempre me gustó, es verdad que nunca pensé en llegar a una cuota profesional, pero sí que es verdad que vi pasión y en querer mejorar, y eso cada uno se lo pone, es como un jugador. Cuando empieza joven, pues a veces es un hobby, disfrutas, pero van pasando los años y los años pasan para todos y pasan rápido. Y yo, bueno, pues decidí coger esos años al principio, formarme y luego, pues, hacer obviamente mis 7 años en preferente, que me sentaron muy bien. Pero bueno, hay compañeros que vienen también del fútbol, que ya tienen un entendimiento futbolístico y han tenido un trato con los árbitros, ya leen mejor, entonces evolucionan más rápido. Yo venía del fútbol, pero no quizás de jugar a nivel federado. Me gustaba el fútbol, lo veía, pero ese entendimiento quizás me faltaba y eso me lo dio luego la experiencia en el campo de fútbol. Pero bueno, si empiezas joven, obviamente tienes una mayor proyección, que si empiezas joven, pues vas un poco ajustado. Pero bueno, hay compañeros que han llegado finalmente al fútbol profesional y han empezado tarde, y otros que han empezado joven y no han llegado. Y a veces son casos y también tener suerte, porque el arbitraje a veces también es tener suerte, estar en el momento, en el lugar idóneo, el tener una buena temporada y de repente estaba para ti, coger la oportunidad, sobre todo ya un poco más arriba, y es suerte. Ni el que está más arriba es mejor que el que está más abajo, simplemente, pues, con las ganas con las que tú vayas, porque para mí quizás un partido de primera autonómica es igual importante que un partido de primera división. Ok, pois abrimos o turno de palabras, vos mesmo se queres sigue preguntando, sen problema. Alcalde. Eu vou facer un par de preguntas e tamén un pequeno comentario. Creo que na costa, eu estou moi alexado do fútbol da costa, durante moitos anos estuve moi involucrado, pero vexo aí a Adrián, que eu conozo desde que era un crío, que viña a arbitrar aquí a Ponteceso. Creo que vos estades fustigando, eh? Eu creo que o colectivo que máis evolucionou no fútbol da costa foi o colectivo arbitral. Para min está anos luz o colectivo arbitral dos clubs. Os colectivos arbitrales, desde que está este rapaz, vamos, que estaba antes en Carballo, como chamaban? Víctor, isto evolucionou unha puta barbaridade. Marcos, Víctor, esa xente toda que empezou, está levando o colectivo arbitral a un nivel que os clubs desearían. Eu falo con Suso, discutimos moito das actuales directivas, somos penosas. En cambio, os árbitros non, eh? Os árbitros melloraron moitísimo. Despois, quería facer unha serie de preguntas a Eugenia. Eu discrepo de ti nunha cousa. Ti crees que dicías que era o destino. Eu non creo que sea o destino. Creo que dixeche, tes un doble grado. Eu creo que é o esforzo. Non creo no destino, creo no esforzo. Temos falado moito Alberto mais eu desas cousas. Entonces, que grado crees ti que hai de suerte en que ti chegaras a estar arbitrando donde estás ou que grado crees que é o que a miña teoría que manteño, que é o esforzo? Yo creo que hay suerte, un poco de suerte, porque he tenido la suerte o la desgracia de también ver momentos en el que la mujer todavía no estaba insertada en el mundo del arbitraje. He tenido compañeras que no he podido ver en activo y muy buenas compañeras que han pitado en preferente, que no han tenido la oportunidad quizás de llegar a tercera Galicia porque de aquellas, pues, todavía no estaba desarrollado el mundo del fútbol, el mundo del arbitraje para la mujer, y ellas no tuvieron la suerte que yo he tenido, un camino un poco más abierto, que ellas me lo han abierto. Porque ellas han ido las que han roto un poco el techo y bueno, pues ahora estamos rompiendo las que venimos, ¿no? Para otra generación que, pues, quizás mi generación, yo sueño con algún día llegar a la primera división masculina, pero quizás no lo consigo. Pero quiero que la que venga por detrás, que lo pueda conseguir. Entonces, esa es la pequeña suerte que he tenido y luego he tenido la suerte de estar rodeada de gente maravillosa que me ha apoyado, mis compañeros, una directiva que ha confiado siempre en mí, en mi progreso, y tener el apoyo, yo creo, y sentirte en familia es importante para seguir trabajando. Yo siempre he tenido ese apoyo con la delegación, con la Federación Gallega, con mi presidente, y eso me ha ido evolucionando y sobre todo tener esa pasión y esas ganas de dar lo mejor de mí en cada partido y sobre todo de ir mejorando. Pero esa es la pequeña suerte, pero claro, ese es un trozo. Luego, la verdad, ese es el trocito que hace falta, que es importante. Haber nacido en el momento que he nacido, el tener esa gente, el tener apoyo de mi familia, de mis amigos, de mi entrenador, de mi carrera académica, de mi suerte de ir a Estados Unidos, tal, tal. Pero luego, pues hay algo que es innato en mí, ¿no? Mi trabajo, mis ganas de crecer, mis ganas de escuchar, de aprender, de asumir errores, de no haberme rendido. Tuve oportunidades de hacerlo y decidí que no, porque me gusta lo que hago y dije: pues si llego, llegué, como digo, y si no llego, pues por lo menos he llegado a una meta. Y me siento afortunada de poder decir que soy la primera mujer de Galicia, la única que ha llegado a la primera RFEF, y ojalá pueda luchar por un poquito más, pues para las niñas que vienen detrás, que tengan pues un futuro mejor y sobre todo una referente, o sea, referentes que tenemos que puedan fijarse que yo no tenía de aquellas y que se puedan ver un poco inspiradas en mí para llegar a donde yo he llegado, porque van a poder hacerlo con mucho trabajo, pero es esa pequeña suerte y luego pues muchísimo, muchísimo trabajo que a veces no se ve. Eu quería facer outra pregunta, pero esta pos dous, que apuntei a distinta maneira de preanalizar. Ela preanaliza na Costa en preferente dunha maneira, porque os coñece a todos. Eu discrepo del dunha cousa: Mendieta non se tira, Mendieta tropeza. Alberto sabio. Preanalizando, non crees que prejuzgas? Salides dicindo: "Hostia, Mouriño sempre me protesta", se cadra Mouriño un día non protesta. É que falaba antes Santi da clasificación, por exemplo, que un árbitro preguntou inocentemente de que ides, é que o mellor ese árbitro está falando ao seu favor que vai a un partido e non sepa de que van. O árbitro vai a juzgar o partido sin saber se é un primeiro contra último, que o mellor o condiciona consciente ou inconscientemente. Que por eso. Entonces, moitas veces o dato non axuda. Como din, dato mata relato, pitas un primeiro contra último e a veces levas sorpresas no campo. Yo creo que hay que tener un 50-50, tener esa balanza exacta para saber determinadas situaciones y un tanto por ciento de probabilidades que te vas a encontrar en el campo, que yo creo que es importante, porque tú si tienes el sistema de juego del equipo y sabes si en un saque de esquina tienen una jugada ya ensayada o si te van a hacer un saque en corto, etcétera, tú ya tienes algo ganado en tu posicionamiento, me refiero. Y a veces jugamos con, o por lo menos personalmente hablo, con un tanto por ciento de probabilidades. Yo estudio al equipo, pero sé que puedo llegar al campo y que eso no sea, y no se va a romper mi esquema. O sea, yo voy partiendo de cero y que sé que el jugador que sea problemático, quizás no lo tengo, pues ya lo voy a saber porque quizás lo tengo sancionado, o quizás lo encuentro en un día débil por lo que sea y personalmente, o sea, yo no utilizo esa herramienta para yo arbitrar, pero sí que me ayuda a que yo me puedo encontrar en determinadas situaciones, siempre eso, una balanza, porque no, o sea, aunque sepa que un jugador se va a tirar, no tiene por qué ser ese día ese partido, pero sí que sé que la mayoría de veces lo hace. Entonces, cuando yo vaya a ver la jugada, me voy a focalizar mucho porque voy a ver si realmente va a ser penalti o va a ser una simulación. Pero saber ni muy arriba ni muy abajo, saber medir las dos cosas. Y yo creo que te ayuda mucho en el campo. Algo máis, alcalde? Eu, outra cousa que quería comentar era que como o míster falaba antes do tema da interacción co árbitro, creo que moitas veces centrámonos, se cadra, demais no que teñen que corregir os demais e non nos centramos no que temos que corregir nós. Eu que fui un míster tamén, moi autocrítico comigo mismo, moitas veces a miña maneira de interactuar cos árbitros, pois eu creía que era moi correcta, porque eu defendía un estilo de fútbol e creíame que non era protegido por esa defensa do estilo de fútbol que nós queríamos practicar. E Se cadra tal como eu me quería comunicar contigo, pois ti era normal que a túa reacción fora a que fora comigo. Entendes? Entón, se cadra, sí que hai que facerlles ver aos místers, como este neno que promete que ten unha carreira, que pode ter unha carreira exitosa, que ten que entender a outra parte, que ten que, de alguma maneira, pensar que, hostia, o árbitro ten que tomar unha decisión décimas de segundo e que se pode equivocar. E o error, dixo Guardiola fai unhas horas, que o error é bo. Penso que ou non me entendestes o que quixen transmitir durante toda a charla, ou igual o expresei mal. O error, para min, é parte do fútbol. Se hai alguén autocrítico co meu equipo, son eu. Que as miñas decisións, antes que co que fan as xogadoras dentro do campo. Como eles teñen que tomar decisións durante o momento, eu teño que corregir o meu equipo no momento. Eu estou máis focalizado nas miñas. De feito, creo que algún árbitro de aquí pode decir que no momento que hai unha xogada dudosa que eles pitan falta e as miñas se alteran, atrás, o sitio, deixa o árbitro, o sitio. Así como outras, sí que si estou de desacordo co árbitro, sí que lle dixo que non estou de acordo. Si asumimos que hai injusticia porque como eso é así, como moitas veces dixeron, para que falas antes, e iso tal, eso vai ser así, vai ser sendo igualmente así. Bueno, pues entonces non salgo da casa. Porque sei, claro que hai injusticia, claro que existe, pero podemos comunicarnos e reducir a injusticia ou asumir que a injusticia vai pasar, e como vai pasar, pois xa non dixo nada. O gran motivo destas charlas é acercar posturas. Marcos. Bueno, no, mas está sendo interesante. De feito, tereme que Mendieta se tira a próxima vez que haya árbitro. No. Si te enteraste ahora, Marco. No, hombre, eu digo que Mendieta non se tira. Mira, Marcos, muy bien, muy bien. Tropeza, como dixo o alcalde. No, por contestarle a Santi, que tiña Pablo, a mí, respecto a esas diferencias do fútbol femenino e masculino, ¿no? Si esa foi a actitud dos meus compañeros, pois ten razón, temos que facer autocrítica. Eu, si che digo a verdad, si peco de algo é precisamente de todo o contrario. De cando vou pitar un partido de fútbol femenino, que está mal tamén, que está mal tamén, pola miña parte. Pero para que non digan que vou con superioridade por ser maior, por ser home, por estar en preferente, eu que sei, pois intento xestionar con máis, incluso con máis, non sei como dicirlo, con descendencia hacia a posibles cartóns ou posibles sancións. É a miña maneira de verlo, tamén é autocrítica, eh? Que debía ser igual, pero si ti o ves así, ou si os adestradores do fútbol femenino cos que falaches, si o vedes así, mal feito pola nosa parte. Tamén che digo unha cousa, aquí na subdelegación, tanto o subdelegado que está ahora como o que estaban antes, son super receptivos a eso, e aunque a vos vos parece que non teñen sancións, non ten ninguna repercusión, internamente danos por todos os lados. Eu onte pitei na costa, pitei un Baio Sayas, e este home estábame mandando xa whatsapps de que si hasta faltaba isto, que si un vídeo da xogada da expulsión, que si o mellor é rigurosa ou non é rigurosa. Quero dicir, internamente, o mellor non podemos chegar a todo porque son humanos, pero a o que decía tamén Adrián, internamente entre nós dámonos caña e a nosa dirección damos caña. Si en algún momento algún compañeiro meu tuvo esa actitud, desde todo, pa mí ten razón, creo que deberíamos de No, porque dixen, igual non se escuitou, se pasou de largo, pero parece que solamente tiro contra os árbitros. Por suerte, a gran maioría non é así. Pero penso que estamos aquí para acercar posturas cos que sí que pasa eso. Penso que a todos nos interesa que cada vez haga mellor relación entre árbitros, entrenadores e xogadores. Penso que para eso é esta charla. Correcto. Entonces, se eu veño aquí a dicir, no, que a maioría fan genial. Entonces non avanzamos sí, nada. No. Cando eu cheguei, abría esa porta e xa salín con un partido de cadetes e outro de terceira regional. Agora teño un cursillo, unha formación, etc. Cando se conoce eso, ves diferente a nosa figura. De feito, ahora desde o comité, como que nos animan a colaborar cos medios de comunicación, que antes era un tema máis cerrado, que se vía mal e tal. Pois ahora, Hai moitos anos que colaboramos con medios e tiñedes que ver a actitud das retransmisións dos partidos ou dos análisis das xogadas antes de que houbera un árbitro que dé o seu punto de vista e agora. Por qué? Porque o caldo de cultivo son os medios de comunicación, a agresividade. Cando vamos ver un partido de fútbol base, por que vemos esa agresividade na xente, dos pais, dos xogadores, de todo eso? Porque se ti estás vendo un partido na televisión ou escutando na radio, sempre criticando a figura do árbitro como que nos perjudica o meu equipo, eu imagínome con 15 anos escoitando sempre o mismo que perjudicaba ao Deportivo. Eu que fago? Pois ao mellor, home, os meus amigos, non sei, os meus amigos algún mellor tiraba unha pedra ao árbitro, eu non. Pero ao mellor algún insulto sí que yo daría. Quero dicir, temos que poñer tamén, non chega con estas jornadas endogámicas, son pa nós, xa estamos todos convencidos, pero temos que salir a vender o noso traballo. Eso creo que é un pouco o que nos falta. No momento que saíamos a vender o noso traballo, a figura do árbitro e a actitud hacia o árbitro, sobre todo no fútbol base, cambiará. Fran. Hola. Bueno, primeiro, eu creo que teño a suerte para min ou a desventaja para todos, que creo que me pitaron todos os árbitros que están aquí presentes e sí que eu non me poría no seu lugar, sempre yo digo os que teñen máis confianza, os que teñen menos, porque creo que non sabería manejar situacións que eles teñen que manejar, incluso comigo mismo. Entonces, partindo esa, a min hasta me pitou Paula Veiga un partido. Pero, bueno, non sei. Creo que sí, salimos enteiros. Pero, no, nós somos moi intensitos cando estamos na nosa parcela, así que discrepo, hai quen di que no, que os xogadores están a cento e pico pulsacións. Eu teño un reloj que me avisa, a miña muller dime que non o levo os partidos porque sempre me pita cando paso de 130 e avísame cando estou, e moitos partidos estou aí. E intento moitas veces en partidos sentarme para relajarme, non o consigo, porque vivo os partidos dunha maneira que é diferente, non? Pero en canto ao voso traballo, son admirador, pero son bastante crítico. Eu teño un problema, teño as orellas enormes, pero teño a boca máis grande. Sí que noto moitísima falta de empatía, moitas veces, o sea, pitástedesme todos e creo que ningún pode dicir que lle faltara o respeto unha vez. Creo que ningún, si o hai, que pode levantar a man e dicilo perfectamente, sí que puden ser máis intenso, o tono diferente ou tal, pero procuro moitas veces, incluso son o ajuador, no? Estou nun equipo moi cativo, nós non temos VOK, en eso sí que non procuro moitas veces aproveitarme de que en sí a ten, porque eu sí que me gusta, a miña enfermedade é o fútbol, o sea, despois da familia, pois procuro meterlle horas a eso. Pero sí que noto falta de empatía e falta de entender a nosa postura. O sea, eu este ano perdinme tres partidos da maneira máis injusta que vi nunca. Nunca, Manuel creo que o sabe, nunca levanto o teléfono, podo ter discrepancias ou hai xogadas que máis ou menos, recientemente sufreume Andrea, pero penso que dunha maneira que non foi respetuosa ni nada, así que tú algunha palabra, o sea, non me gusta que me manden, que me digan que non me queren oír máis, porque iso é imposible. O sea, si cada tería que oír desde unha distancia máis longa, pero iba a oír. Pero sí que noto falta de empatía, falta de entender eso. Santi falaba un pouco dos castigos que non teñen. Eu perdíme tres partidos, un, porque un árbitro acabou o partido e dixenlle, despois de que ese árbitro estuvera, que me encanta, cando os árbitros me tratan de Fran, conócenme bastante, estuvo todo o partido tuteándome, falando coas xogadoras, levou o partido de maravilla, foi o partido contra Santi, ademais. Non foi un partido polémico, non houbo tensión, non houbo nada, así que todos os cambios na segunda parte, pérdidas de tempo, o sea, eu temporizaría, o meu equipo vai ganando un partido que está moi reñido, moi disputado, e intento que se xogue pouco, o sea, eso é unha ferramenta que temos todos. E 2 minutos de añadido, eu fun a xunto do árbitro e dixen: "Solo dous, estás de coña". Roja directa. Acabado o partido. Eu sei que que me dera a razón en ese momento, non iba a bueno, volvede, chicas, que vamos a meter outros 2 minutos máis, o sea, non había máis que xogar, pero despois a semana seguinte eu fui levar as aguas ao campo os dous equipos, porque estou nun equipo bastante humilde, tal, e sempre procuro estar no campo, tal, quedei falando cas miñas xogadoras a pé de campo, e caeume un partido máis, porque me dixo que estuve dirigindo o calentamiento, e outro partido máis porque desde a grada, si eu estuve tomei decisión desde a grada, estaba expulsado, estaba sancionado, pero caeronme dous máis, un por dirigir o calentamiento, non o dirigí, e outro por estar na grada, tal, o sea, nós, inda que teñamos ferramentas, inda que teñamos, falta esa empatía para dicir: "Reconozo ese erro", o sea, non podemos ser talibáns, creo que estamos. Nunhas categorías, eu creo que non vou chegar nunca a niveles profesionales nin nada, disfruto moitísimo o nivel no que estamos. Pero poder falar con eles todos, falo, en Corme tuvemos un partido super reñido co Corme, aparte cun amigo que é o entrenador, encántame como leva os partidos Víctor, foi o que nos arbitrou, eu acabou, e penso que sí, que houbo fallos que mismo. Todo, eh? Protestámoslo todo, pero os dous protestámoslo todo, e Víctor dixo: "É posible, si cada en outra situación pitaría isto". Eu miraba para Rubén, Rubén miraba para mí, e que lle dicimos a este ahora que nos está dando a razón? O sea, pero equivocouse para un lado, para outro, vais a equivocar. Eu acabei dicindo a Víctor: "O sea, equivocaste, pero menos que min, seguramente". E posiblemente foran decisións que afectaran a eso. O sea, incluso compañeras de Andrea esta semana, eu oía polo pinganillo: "Son moi rápidas, así que non vou chegar". O sea, para nós, esa semana en Muxía sería épico, pero un gol de diferencia podía significar outra cousa moi distinta. Entonces sí que poder reconocer e ter esa cercanía, o sea, con Andrea, teño, xa me sinto maior, pero vina nos inicios como árbitra, vina como xogadora, e nos inicios acordo un partido nos pitou en Cadetes que o pasara fatal, creo que viñera Manuel a ver o demais na quinta, pero dicía, era no vestuario, e quinta por riba me ver Manuel, e fixen un Cristo, aquí estaba a rapa, e digo: "Mire, non pasa nada, é un partido de Cadetes, tampouco", sabes? E boto de menos esa Andrea que non vin outro día en Muxía, esa, estamos no mismo nivel, estamos nas categorías, é a segunda categoría máis baixa, tal, pero cousas en xogo, podemos estar máis intensos, podemos aforrar eso, o sea, se hai unha falta de respeto, eu son o primeiro que me expulso, o primeiro, eu no momento que lle falta o respeto a un compañeiro ou un árbitro, son o primeiro. Pero falta esa empatía, e moitas veces presentando recursos, Santi perdeu unha xogadora para unha final da Costa, presentando a Beocán un audio que lle expulsaron unha xogadora estando se duchando no pabellón de Esteiro e a xogadora que fixo o insulto estaba no campo. E expulsaron a persona distinta, presentando as pruebas, e non hai un recurso. Hai dous partidos. Non hai un recurso que defendera eso presentando audio e vídeo. Eso, moitas veces, eu, na miña directiva, para intentar alegar isto, que falei con Manuel incluso, díxome: "Fran, non podemos poñer o depósito dos 50 euros porque non nos van a dar a razón, non temos nada, non temos un vídeo, non temos absolutamente nada como defenderche". E houbo quen dixo: "Va, se nin siquiera presentaste esos recursos, é que tanta razón non terías". Entonces, nós notamos esa falta de protección porque nós, se un árbitro ten un mal día e nos expulsa, nós perdémonos a semana seguinte, pero a noso nivel os árbitros siguen pitando unha semana despois. Corto xa porque podría ter anécdotas, son bellísimo. Pero Santi sofreu un árbitro que a mí me dixo unha frase nun partido en Negreira, Eusebio, e dixo: "Vaite relajando, que isto só é un partido de chicas". O ano seguinte pitaron a Santi, expulsaron a Santi o mismo árbitro, e ese ano premiaron o árbitro como o mellor árbitro da delegación de Santiago. O sea, hai unha protección para eles, pero para nós non hai. Nós estamos a outro nivel que nós sí que temos que ter un tono, temos que ter unha educación, eu procuro que a educación vaya por diante, pero tamén estamos en pulsacións aquí. E sí que a noso nivel non temos eses recursos e non todos temos esa ferramenta como presentar un vídeo nin nada, entonces. Entonces, como dixo Marcos, si eles van desde o partido, se van a acercar máis, se van a abrir, van a vender máis o produto, e nós seguimos facendo este tipo de eventos, creo que todos ganamos. Solo quero comentar unha cousa, sí, claro, porque vexo que o debate no ano 2008, vai me corregir Roberto e máis Marcos. No ano 2008-2009 tuve a suerte de ir ao Silvato. Invitoume Marcos e non sei, non recordo ahora quen era o delegado na Coruña. E un tal Roberto Vázquez Alvite, que naquel momento era asistente, fíxome unha pregunta no ano 2008. 2008-2009, poden estar eles aí presentes que o poden corregir, pero creo que foi por esas datas. Díxome: "Es que los árbitros protestáis mucho". No, "los entrenadores protestáis mucho, joder". Dixo yo: "Sí, tes toda a razón do mundo". Sabes cal foi a miña resposta? El non se acorda, Marcos non. Sabes cal foi a miña resposta? Porque a sociedade, no 2008, exígelle a calquera entrenador da menor categoría ganar. Porque os clubs exigimos ganar ao entrenador. Porque ti, ao fin e ao cabo, estás falando de ganar. Santi, sí, porque ti, no, perdona, ti pa que te valoren máis, digo a ti a nivel xeral, pa que te valoren máis un entrenador, valoran probablemente unha directiva ao entrenador que gana. É así. E a sociedade que estamos creando, que xa no 2008 eu personalmente a percibía, era de ganar, exigir ganar, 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 ganar e ganar. E puxenlle un exemplo, e acordo perfectamente, dixenlle: "Mira, Robert, o entrenador de Atléticos Castros A, Alevín, está exigido a ganar". El me dice: "Imposible". Robert non se acorda, polo que vexo. Eu sí. Se me é imposible que me digas eu, sí. E vouche dicir por qué. Porque, vou dar o nombre do club, que non pasa nada, en aquel momento estaba sentado ao lado na miña mesa o director deportivo. Dixenlle, porque o Montañeros A Alevín, que ten sete alevíns, sete equipos alevíns, pa convencer ao neno pa ir ao Montañeros A, ao mellor de Atléticos Castro, sabes que lle di? No pierdes 7-0 en el Montañeros. Entonces, pa que haxa un bo ambiente e unha boa comunión entre árbitros, directivos, ten que haber unha sociedade mellor. E a sociedade cambiámola nós sendo directivos, sendo árbitros, sendo entrenadores e sendo aficionados. Porque hai unha sociedade que solo vale ganar. E no fútbol, máis aínda, solo vale ganar. Solo. Non che estou quitando razón no que dis, eh? Dicir, pero ti moitas veces vas a querer ganar porque non estou dicindo que no teu caso en Dumbría che exige ganar. Porque non digo o caso de Dumbría, eu sei de clubs na costa que exigen ganar. Dicía o Mato, formar. E aí é onde há, sabes por qué? Porque entra o árbitro de categoría alevín, que non se están xogando nada, isto vivino eu hai 15 días nun campo da costa, estamos protestando a un árbitro nunha categoría alevín porque non marcaron sete. Pero non é culpa túa, eh? Non, non é de Santi, non é do adestrador, non é de Bruno, nin de Tato, nin de Borja, eh? A culpa sabe de quen é? Dos que exigimos ganar. Exigimos solo ganar. Non hai outra cousa. Falaba con ela, eu escoitei barbaridades. Veña, joder, que son moi malo, solo lle levades sete. Esas cousas son as que levan a que haxe esas diferencias entre Santi e Víctor, Víctor e Marcos e eu. Non é que haxa unha mala comunión entre o colectivo do fútbol. O que hai é unha mala sociedade. Estamos planteando mala sociedade. E depois outra cousa. O que aprendín tendo un árbitro na vida, que era Marcos, dixo antes, é moi fácil dicir, no, é que este árbitro faloume mal. E pode ser. Eu vin árbitros que falaron mal a xogadores, a entrenadores, a directivos, a aficionados, incluso mandaron tomar polo cu a aficionados. Sí, eso viño. Pero a pregunta que me fago eu é, por que o fai? Porque nadie se pregunta por que o fai. Solo vemos, no, é que fálame mal, ou fala mal tivo. Por que o fai? E se lle preguntamos, oye, tuveches unha mala experiencia indo, oye, pois dunha maneira correcta, intentando gestionar o partido de outra maneira? E tuveches unha mala experiencia? Nadie se fixo esa pregunta de por que ese árbitro falou a mí mal como entrenador. Yo creo que si viniese un niño o una niña y me preguntase por qué ser árbitra, yo le diría que es una forma diferente de vivir el fútbol, que a veces como que estamos más obcecados en ver la figura del jugador y creo que el arbitraje tiene mucho que aportar, ya no solo a nivel deportivo, sino a nivel de valores, porque yo creo que todos los que somos árbitros y han sido árbitros, creo que el arbitraje te da valores que luego tú vas a desarrollar en tu vida personal y laboral, que de otra manera siempre el deporte lo hace, pero principalmente el arbitraje. Yo lo trato como un deporte, porque para mí es deporte. Era ir a hacer deporte el fin de semana y disfrutar. Y yo creo que es una manera diferente de vivir el arbitraje y sobre todo la importancia de la figura que tiene el arbitraje. Creo que es un mediador en el campo de fútbol y sobre todo la importancia de que aporta mucho, que es imprescindible. Un árbitro es imprescindible en un partido, sin árbitro no podemos iniciar el encuentro. Entonces, creo que a los niños y a las niñas me gustaría decirle que tienen mucho que aportar siendo árbitros, que lo intenten, como me dijo mi madre, Eugenia, pruébalo, si no te gusta tienes tu momento de dejarlo, si ves que al año no es algo que encaje dentro de ti, estás a tiempo. Y sobre todo que la gente que finalmente decida ser árbitro, que continúe y persiga sus sueños, porque es un camino muy difícil, con muchos obstáculos, porque al final es desarrollarte, si entras muy joven, es como un trabajo, ¿no? Y sobre todo las responsabilidades que conlleva, que continúe siempre persiguiendo sus sueños como hice yo y que nunca se rinda. Porque lo importante no es llegar a la meta, sino el camino, con la gente que lo comparte es lo que te llevas. Porque yo quizás llego a primera ref y digo, vale, sí he llegado a primera ref, pero para mí lo importante no era llegar a un tope, sino haber construido todo lo que he construido, que es la formación, las amistades, los vínculos, el crecimiento personal y más allá de los logros deportivos.